Sanxenxo presume dende hoxe de 17 bandeiras nas súas praias, repetindo de novo como municipio de España con máis distintivos. O izado das insignias tivo lugar de xeito simultáneo en todos os areais da localidade. O acto de Silgar asistiu a conselleira de Medio Ambiente. Sanxenxo é o concello con máis distintivos azuis de Galicia, pero tamén a nivel nacional. E isto, pois, merece un premio, unha gratitude dende o punto de vista medioambiental, porque é posible ter un turismo sostible, un turismo seguro e un turismo gratificante. Ángeles Vázquez lembrou que con estes distintivos garantes os usuarios calidade nos servizos que se ofrecen nas praias. Unha bandeira azul supón ter accesibilidade, supón ter unha moi boa calidade das augas, pero esa calidade trasládase en excelencia. Por suposto, supón ter vixiancia, pero ao mesmo tempo que o Concello fai programas medioambientalmente sostibles. Pola súa banda, o alcalde de Sanxenxo comprometeuse a seguir traballando para conseguir máis bandeiras azuis para o Concello, unha ferramenta, dixo, que serve para posicionar o municipio a nivel mundial. Creo que estamos tendo moi boas noticias, é que a marca Sanxenxo cada vez estáse consolidando máis, e iso é gracias tamén en parte ao ben hacer que fan os hoteleiros. Agora estou vendo aquí terrazas, xente tomando aí uns aperitivos nas terrazas magníficas frente a esta praia, que desde logo iso é como ir ao Museo de Prada por non ver o Guernica. Os 17 distintivos das praias hai que engadir recoñecementos tamén para o Porto Deportivo Xoán Carlos I, Real Club Náutico de Sanxenxo, o Club Náutico de Porto Novo, o Centro de Interpretación da Telleira e a Rede de Sendeiros de Sanxenxo.